O Montañeiros alónxase un pouco máis dos postos de descenso tras vencer en Elviña o Alcalá por 3-0. A pesares de que os madrileños comezaron dominando o encontro, o Montañeiros sacou forzas para meter o primeiro gol no minuto 38. Iago Iglesias aproveitou un córner para poñer o esférico na testa de Pablo López, que enviou o balón dentro da portería. A partir de aquí o Alcalá non subiu a frote e os locais apertaron en defensa e contaron con grandes intervencións do seu porteiro Diego. O segundo tanto do Montañeiros chegaría ao pouco de comezar a segunda metade, grazas a un balón morto na área que aproveita Quique Cubas sen problemas. 6 minutos despois, un dos xogadores máis destacados do partido, Iago Iglesias, remata marcando tras unha gran xogada e suma así a victoria definitiva para o equipo de José Ramón, que xa respira máis tranquilo. Sí que é un balón bo de oxígeno de cara á clasificación e de cara aos próximos partidos por esa confianza que xa che dixen antes que estivemos durante o partido, pero non nos podemos relaxar para nada. O Montañeiros consolida así o posto 12 na táboa, con 35 puntos, a 6 dos postos de descenso.